Allí ya no queda nada de él. Carros, juguetes, ropa, unos libros. Ay, mais do noso fillo aquí. Ese corpo que aparece na casa. Nesta praza, é imposible respirar o seu alento. Ti escolliches deixar o noso fillo tirado na rúa. Ignorar que existía, porque non quería ser un home importante como a ti. Esquecerte, pensar como sería ser o teu fillo. Calquera cousa que te axudara o que fose o que realmente quería ser. E agora está morto. Poñerei nan antecedente, señora. Punto primeiro. Cando a sobrina quedou preñada, o rapaz faloulle o seu pai do asunto. Punto segundo. O seu pai, como era de supoñer, negouse dicindo que non era causa de él. E que, ainda que o fose, nin ia deixar que su fillo tivese que ver cun aborto ilegal, nin que fixese a parvada de ter pose un fillo que podería ser de calquera. O demais xa o sabe. O seu fillo pediría a vostedes cartos que lle prometera para mercar os axos.